Canto contribúe o gando de carne en Galicia ao cambio climático? Estou seguro que vai falar do metano. Con todos vos, Marcos. Bueno, moi boas tardes a todos. Como ben dixeron, eu son Marcos e viñemos a falar hoxe un pouco sobre canto contribúe o vacún de carne en Galicia ao cambio climático. Como ben todos sabemos, esta é unha situación, na actualidade encontrámonos con que o cambio climático está a ser un dos temas da actualidade. Vemos que cada vez hai máis noticias ao redor do tema e isto débese a que nos encontramos nunha situación climática bastante preocupante. Polo tanto, estánse a estudar de xeito moi minucioso todas aquelas actividades que contribúen a aumentar esa pegada de carbono, que contribúen a aumentar ese cambio climático. Entre estas actividades encontrámonos coas de tipo agrícola que actualmente representan entre un 10-12% dos gases de efecto invernadoiro a nivel mundial. Dentro deste sector encontramos, obviamente, a gandeiría, que representa unha alta porcentaxe desas emisións. Se nos fixamos na imaxe, vemos que este sector actualmente é o cuarto que maiores emisións de gases de efecto invernadoiro dá lugar. Pero, se por si isto fose pouco, súmase que para o ano 2050 se estima un aumento poboacional moi notorio, co que ten que aumentar tamén a produción de alimento, entre estes, obviamente, os kilogramos de carne producida, que é o que vamos a tratar hoxe, e aumentarán esas emisións, eses gases de efecto invernadoiro. Por tanto, se ese 10-12% que temos actualmente xa preocupa, dentro duns anos esta situación vai ser máis preocupante aínda. Polo tanto, estáse a estudar de forma moi minuciosa como podemos disminuir esas emisións por unidade de produto, neste caso, polos kilos de carne producida. Pero realmente ese 10-12% que aparece aí é real ou non? Como se calcula? O primeiro que temos que ter en conta é como se xera esa contaminación. Nas gandeirías prodúcense tres tipos de gases de efecto invernadoiro, que son o metano, o óxido nitroso e o dióxido de carbono. Como ben sabemos, o metano é o máis famoso, é o que sae en todas as noticias, e isto débese a que é o gas que se produce en maior cantidade. A fonte principal do mesmo é a fermentación entérica. Basicamente, con isto referímonos á acción que teñen esas bacterias que están a nivel ruminal e a nivel intestinal que transforman a materia orgánica do alimento en metano, que a vaca exhala ao exterior, á atmósfera. Os outros gases que nos podemos encontrar son os que se producen durante o manexo das dexeccións, que son outra parte dese metano, e o óxido nitroso. Estes gases, ambos os dous, prodúcense durante o almacenamento e abonado coas mesmas por un proceso de fermentación. E, por último, temos o dióxido de carbono. O dióxido de carbono non provén de xeito tan directo dos animais, senón que está relacionado con todas aquelas tarefas que xiran ao redor dos mesmos, é dicir, aquelas tarefas que se realizan nunha explotación. Estamos a falar tarefas de laboreo onde haya un consumo de combustible, un consumo de enerxía que van a contribuir á emisión deste tipo de gas. Unha vez aclarado cales son eses gases de efecto invernadoiro, o que temos que ter claro é como se calculan. Os métodos de cálculo que existen actualmente baséanse nunha aproximación ao análise do ciclo da vida. Que nos referimos con isto? Este análise pretende estudar todas as etapas polas que pasa un produto hasta a obtención do produto final. É dicir, isto aplicado á gandeiría de vacún de carne resúmese en que estudaremos todas as etapas polas que se pasa hasta a obtención dese quilo de carne. Polo tanto, estes métodos estudarán todas as entradas que hai nunha explotación. Falamos de consumo de combustible, de electricidade, compra de fertilizantes, de concentrados, forraxes e praguicidas. Logo teremos en conta as emisións xeradas dentro da propia explotación, de forma directa polos animais a través da fermentación entérica ou manexo das dexeccións, e tamén teremos en conta todas aquelas tarefas que se realicen con destino á alimentación dos animais. E, por último, terán en conta as saídas, é dicir, estamos falando de gando vacún de carne, o único produto que vai sair da explotación son eses kilos de carne producida. Ao redor dos cales terán en conta todas as tarefas de transporte, transformación e envasado que dan lugar a unhas certas emisións. Por lo tanto, os métodos que hai actualmente baseanse nisto, nesa aproximación ao análise do ciclo da vida. Pero, a pesar de ter unha base en común, existen diferenzas importantes entre os mesmos, debido a que estiman, utilizan fórmulas matemáticas distintas ou fan estimacións diferentes, o que dá lugar a que os resultados obtidos para unha mesma explotación varíen moito en función de cal sexa o método de cálculo empregado.
Todo isto, estes numerosos métodos de cálculo que existen, debido a que hai poucos estudos realizados en Galicia, sobre todo en gando e vacún de carne, planteounos realizar este estudo, onde se van a aplicar dous métodos de cálculo dos existentes actualmente en diferentes explotacións galegas para ver se hai diferenzas significativas nos resultados obtidos. E no caso de presentárense estas diferenzas, pois ver se afectan de forma especial a algún sistema de manexo en específico. Por lo tanto, para comenzar co estudo, o primeiro que había que escoller foran os modelos de cálculo. Para a elección deles, valoráronse entre moitos dos existentes actualmente e escolleuse en primeiro lugar o modelo GLIM, por ser un modelo oficial da FAO que ten unha gran repercusión na toma de decisións políticas actualmente. Este basease na aproximación ao análise do ciclo da vida que mencionábamos anteriormente. En segunda banda, escolleuse o modelo CAP2R, un modelo francés que tamén se basea nesa aproximación ao análise do ciclo da vida, pero que ten unha característica moi importante. É un dos poucos métodos que actualmente ten en conta a retención de carbono polo solo. Que nos referimos con este termo? Pois cando falamos de retención de carbono polo solo, estamos a falar da capacidade que ten o solo para absorber parte do CO2 atmosférico. Polo tanto, estamos a falar de que o solo ten unha capacidade moi importante de axudar a combatir ese cambio climático. Ademais a isto, súmase que aqueles solos que están abonados ou fertilizados, como poden ser os de gandeiría, onde están as vacas pastando, están abonando eses terreos, teñen aínda unha maior capacidade de absorción dese CO2 atmosférico. Por lo tanto, a priori, podemos pensar que é un factor que vai xogar un papel bastante importante. Tras a elección dos modelos de cálculo, o seguinte era elexir a que explotacións o íbamos a aplicar. As explotacións de estudo elexíronse buscando representar o sistema de manexo típico do gando vacún de carne en Galicia. Buscamos, explotacións en extensivo, semi-extensivo, buscando que houbera diferenzas en canto a razas de atitude cárnica e que estiveran máis ou menos espalladas por unha ampla zona do territorio galego, buscando diferenzas en canto a vegetación e condicións climáticas para ver se influían ou non nos resultados obtidos. Tras a elección dos modelos de cálculo e das explotacións, só quedaba aplicar estes modelos de cálculo e mirar ou observar eses resultados obtidos. Obtiveronse moitos resultados, comparáronse dentro de cada modelo, pero o que realmente nos chamou a atención foi a gráfica seguinte, na que se comparan ambos modelos entre sí. Se nos fixamos, vemos que as barras laranxas representan o modelo GLIM. Ese modelo que temos que recordar non ten en conta a retención de carbono polo solo. A simple vista, vemos que presentan maiores emisións en todas as explotacións que o modelo CAP2R. Esta diferencia é tan significativa de xeito que, por exemplo, a explotación 1 presenta hasta 4 veces maiores emisións co modelo GLIM que co modelo CAP2R. Pero isto non foi o único que nos sorprendeu. A explotación número 3, que seguía un sistema extensivo en ecolóxico, presenta resultados negativos. Que quere dicir isto? Pois que esta explotación, segundo este modelo, o CAP2R, non contribúe ao cambio climático. E non é que non só non contribúa, senón que está axudando a contrarrestar o mesmo. Isto débese ao sistema de manexo deses animais, onde o manexo que tiñan provocaba que houbera pouco consumo de insumos, é dicir, pouco consumo de concentrados, pouca compra de forraxes, pouco consumo de combustible, o que fai que xa de por sí teñan unhas emisións bastante baixas, e a isto súmase que ten unha ampla superficie agraria útil, é dicir, conta con moitas hectáreas de pastoreo, o que fai que a retención de carbono sexa tan importante que se contrarresten as propias emisións da explotación e aínda así teñan máis capacidade para absorber ese CO2 atmosférico. Por lo tanto, o que nos quedou moi claro con este estudo foi que o cálculo da pegada de carbono en gandería é un sistema extremadamente complexo, existindo actualmente numerosos métodos de cálculo, os cales teñen esa base común, pero que teñen as súas similitudes e as súas diferenzas, o que fai que as emisións sexan moi distintas en función de cal sexa o empregado. E o segundo punto que nos quedou claro foi que sempre se debería de ter en conta a retención de carbono polo solo, xa que retén unhas altas cantidades de CO2 atmosférico, favorecendo, polo tanto, aquelas explotacións que conten cunha ampla superficie, como neste caso as de Galicia, e estamos falando de gando vacún de carne extensivo, e semi-extensivo fundamentalmente, e, polo tanto, ese modelo CAP2R que ten en conta este parámetro beneficiará a este tipo de sistemas e o modelo GLIM atribuirálles unha maior pegada de carbono que a que realmente teñen este tipo de sistemas. E con isto remato. Moitas grazas pola súa atención.